Pois con esta sintonía que soa agora de fondo, imos de dar paso a nosa colaboradora Luz Cachousa. Que tal? Hola, que tal? Moi boa tarde. Que tal? Ano. Feliz ano novo, feliz ano. Mira, arrancamos aquí a primeira tarde do ano falando con Luz Cachousa e sobre todo dándolle resposta a todas esas preguntas que nos chegan dos ointes que cada día creo que son máis, que cada día a xente quere... Sí, mas a xente se ten controlado o horario porque, por exemplo, luns, martes, a mellor non chega nada, pero estás chegando o show e xa comezan a chegar dúbidas, sí. Pero iso tamén está ben, porque así non vai no medio dos outros días, entón, para nós tamén é mellor que cheguen así. Sí, está todo como máis organizado. Sí. Bueno, que maravilla de seguidores e seguidoras teño. Un pico a todos os ointes por facilitarnos o traballo. Moi ben, genial. Ointes que se chegades agora a este momento, estás nos escoitando, se desde unha consulta tamén podedes enviar agora, que tamén admitimos. Se dá tempo, porque que hai tanta cousa que non dá tempo a todo. Pero faremos porque a dea. Pois podedes deixarnos consultas a través dun audio, a través dunha mensaxe escrita ao noso WhatsApp no 627 751 962. Ala. Pois veña. Pois mira, comezamos cunha... Mira, quería facerlle unha pregunta a Ana Domínguez Chouza. Chouza. O apellido realmente é Chouza. Chouza. O que pasa que no gallego da miña zona... Chouza, claro. Claro, Chouza. Entón, eu no meu canal optín por poñelo como diximos ali, Chouza. Claro. Así, pero seré Chouza con Z. Váleme das dúas. Pregúntanos. A xente está se volvendo unha fan do kéfir, se o kéfir se pode misturar con café, ben que sexa quente ou frío? Mira, o kéfir é mellor sempre tomalo frío para que manteña todo o valor nutricional que queremos que teña, porque senón tomaríamos o café con leite quente normal, non? O kéfir ten outras cousas que nos van a favorecer ao noso intestino e se o quentamos moito por enriba de, non sei, pois non sei a temperatura, pero imagínate de 40, 50 grados, moitas bacterias así van a morrer. Pero iso non quer dicir que o kéfir se vai a poñer malo, o sea, sí que o podemos tomar. De feito, eu fago tortitas con kéfir, fago biscoito con kéfir, iso é sometelo a unha temperatura de forno pois de 160, 170 grados, que moitas das bacterias que vai a ter o kéfir e das levaduras que son beneficiosas van a morrer porque non soportan o calor. Pero de igual maneira se pode tomar, o sea, que sí, en frío ou en quente, como queira ela. Pois simplemente que podría chegar a perder os beneficios, como cando nos decíamos do bebe o zume de laranja que se llevan vitaminas, e bueno, nese caso era un mito, era para que o tomaras de contado e non o deixaras ali, porque senón, esa era como a psicología que falaba virtudes, que psicología terrorista. Sí, que nos veño escoitando sempre. Entón era iso, tómate que senón acabas as vitaminas, pero realmente non se acaban, nin se lle evaporan. Agora temos unha consulta de Mercedes que nos di: boa tarde, a miña pregunta é a seguinte. A ver, que Iago... Ai, perdón, é que xa non sei o que poña, perdón, é que se foise aí... Tiña aí un garabato escrito e xa non sabía o que... Bueno, perdón. A pregunta é, a pera limón, a primeira xeada queimouma. Non sei se volverá a brotar en primavera, que é a pregunta que che fai. Dinos grazas polos teus consellos e feliz ano para todo o equipo. Sí, bueno, faltarían algúns datos, porque, claro, si xa se lle queimou por unha xeada, pero que non sei onde vive, non sei se espera nevadas no inverno. É unha planta que se vai a dar moi ben por esquejes e máis, ela sola que enraíza bastante. É como un tomate, ti imagínate un tomate, podeslo plantar deitado e vai a enraizar por todo o cacho que teña deitado na terra. Pois isto tamén. Pero se vai a esperar que haxa neve, eu pois recomendaríalle que o arranque, que o poñen unha maceta, un capacho ou no que sexa, baixo coberta. Porque se aínda espera neves, isto non soporta moi ben os fríos. Entón, se xa houve xeada na súa zona e lle queimou un pouquiño, podería soportar o inverno, porque agora tampouco que queda de inverno, eu non sei que pasa este inverno, pero nin chove, nin vai frío. Dalle tempo, que creo que... Vai vir todo xunto, non? Pode vir todo xunto agora a partir de xaneiro a febreiro. Pero, bueno, se vai a esperar neve, non vai a soportar que se cubra de neve. Entón, mellor arrancalo e deixar os esquejes baixo cubierta. E despois, cando se acaba a temporada ou o peligro de que neve na súa zona, que o volva a plantar fora.
Eu non teño que facelo, porque ao vivir ao lado do mar, as miñas temperaturas son moi atemperadas. E aínda que veña unha noite de xiada, recupérase, porque despois xa veñen días de caloriño, entón eu non teria que facer eso, pero recomendolle que ela o saque e que o volva a plantar na primavera fora. Igual hai veces que poñer de onde tes ti o... É moi importante. É moi importante porque as condicións climatolóxicas varían moito e afectanlle de distinta maneira. Claro, non é o mismo vivir na zona costeira, porque o mar sabemos que atempera moitísimo e non deixa que a neve, digamos, que solidifique como para caer en copos, e no interior non é o mismo, porque claro, temperaturas baixo cero, eso non temos na costa. Ao mellor San Santiago, ao mellor sí, pero na costa pasar de menos para baixo é dificilísimo. Entón sí que estaría moi ben que as consultas viñera sempre son do interior de Ourense ou... Código postal, por exemplo. Sí, home, que me vou a saber eu todos. No, pero miramos por código postal. Vale, traduce mollago, moi ben. Mira unha dúbida, pero claro, a través da radio, pois a mellor non é a mellor maneira, pero... Como sería unha pera melón? Agora que le Unha pera melón? Mira, chámase tamén pepino melón. É unha fruta que é de un arbusto, a verdad que eu penso, sin querer botarme flores, penso que o puxen eu de moda. Porque levaba anos a través. Puxeno moito nas redes. É unha planta arbustiva que produce moitísimo fruto, pero moitísimo. De un tamaño como de un melón pequeno. Porque hai xente que lle quedan tan pequeniños como, por exemplo, unha naranxa. Bueno, é aloncado, non é redondo como unha naranxa. É tipo aloncado. O que pasa que se ten unha boa terra, está ben mantida esa terra, chega a ser do tamaño, pois eso, de un melón pequeno, deste tamaño. É unha fruta que por dentro non ten pepitas, ni cuñas. O sea, as súas sementes, cando está moi maduro, teñen o tamaño de... Madre mía, que non sei dicir que tamaño tan pequeno. Sabes unha pepita desas de como se... Os que lle ponen as hamburguesas, por exemplo, por de sésamo. De sésamo. Bueno, pois eso partido en 10 cachos, imagina. Do tamaño de chía, ou menos aínda incluso que a chía, o sea, que é super... Hai que ter boa vista para velas, non se lle ven, o sea, ten que estar moi maduro o fruto para que lle vesas as sementes, porque son moi pouquiñas e moi clariñas, o sea, que apenas se lle ven. E que sabor ten? É un fruto, mira, o que lle puso o nombre tampouco non vais a pensar que se esforzou muchísimo, chamase pepino melón. Se está moi verde vai a saber máis a pepino, e se está máis maduro vai a saber a melón, pero nunca chega a ter tal cantidad de azúcar como un melón, que diste, ai, que dulciño está este melón, non? Eso, con esta fruta non o consigues tanto. É como un melón que non chega a estar maduro de todo. Ten moitísima agua, pero cando digo moitísima, como unha naranxa, pero a súa pulpa é como un melón, igual que un melón, pero máis blandiña logo, non? É máis delicada por fora, porque a súa piel por fora é como a dunha masán, por exemplo. O sea, moi pequeniña, moi delgadiña a súa piel. Está cargadísimo de agua, se os truchas, colle tanta agua como unha naranxa. Daría perfume tamén, sí, licuado máis ben, porque como a súa carne é como o melón, ten que estrujar. Entón, en licuado, moitísima agua, unha barbaridade. Entón, eu recomendo moito, porque dáse super ben, dá moitísimo fruto, e non hai que ter especial cuidado. Apenas lle atacan fungos, e o único que lle gusta así un pouco é aos caracoles e as babosas se está algo maduro. Entón, pois eso, todo o mundo a buscar vera melón ou pepino melón. Falando de sementes, creo que era en Noruega onde está o banco mundial de sementes. Eso debe ser un paraíso para ti, se podes explorar, non? Vai, se pudera ir ali, e depois hai xente que non sabe que regalarme, non? Pero como non vas a saber que regalarme? Non me conoces, non? Pois, un pase a ir a ese sitio. Bueno, si se pode entrar, pero... A mí sí. Home, claro, como non a deixar entrar a Riscachota, por favor, A ver, a gente ten que deixar entrar, non? Porque ainda que sea de visita así pasajera, porque sei que están como criogenizadas, non? Como para non perder a especie ou algo así. Joder, a algunha xente selectiva terá que deixar entrar. E así as provas de cousas que se poden dar aquí, tamén algo por aí. Non creo que deixen sacar como dali esas cousas. Unha copia, que teñen unha, como todos os museos. Teñen unha copia para, por se hai nuscas. Claro, teñen unha parte de, como se chaman? Non me vas a salir agora. Mostras, como mostras unha tenda do museo que teñen láminas e tal, pode ser. Pois neste caso, pois que se chaman copias das sementes. Sí, pois sí, estaría moi ben, estaría genial. Encántame ese sitio.
Seguimos, pois, coas dúbidas que temos pendentes. Dinos boa tarde a todo o equipo. Teño dúas preguntas para nos. Que imos primeiro coa primeira, se te parece. Vale, primeiro dinos, a primeira, lembrei que teño un frasco de fermentación deste tipo. O meu é de barro, pero está no fallado porque hai tempo que non o usaba. Empregaba para fermentar col para facer chucrut. Serviría para facer kéfir, que é este así de... Sí, o tarde todo, Primeiro nos o tarde, pero... Sempre facemos. Di que é deste tipo, pero o dela sería de barro. Vale. O barro para facer o kéfir é genial, porque aporta a oscuridade que necesita o kéfir, que non lle pode dar a luz do sol, e tamén lle vai aportar esa frescura que necesita tamén o kéfir. Non é que necesite moita frescura, pero bueno, se está aislado de luz, xa sería genial. Que pasa? Que o chucrut é un tipo de fermento, sabes que é que se fai como con col, con verdura de col risada ou liso, que sea cortada finiña, e con un pouco de sal, para facer que o repolo solte a súa propia agua e despois, apretando moitísimo, na súa propia agua, deixase fermentar durante uns días. Ese tipo de fermento é anaeróbico, o sea, que non precisa oxígeno, non precisa nin o quere, o sea, é malo, oxígeno para fermentar, non? O sea, hai moitísimos tipos de fermentación, moitísimos, eu nin os sei, nin os controlo, pero estes dous sí. Entón, o chucrut non quere ter oxígeno para fermentar. Pero o kéfir, neste caso, aínda que se pode fermentar sin presencia de oxígeno, é moito mellor fermentalo con presencia de oxígeno. Por que é mellor? A ver, é unha cuestión de gustos tamén, porque o kéfir vai a facer como un intercambio de gases, non? Hai fermentos lácticos, hai bacterias, e forman como comunidades, non están como por separado, están todos xuntos. Entón fan como dous tipos de fermentación, aeróbica e non anaeróbica, o sea, anaeróbica, o sea, con presencia de oxígeno e sin presencia de oxígeno. Que pasa? Que con presencia de oxígeno van a fomentar a produción de unhas cousas e sin presencia de oxígeno vai a fomentar que haga outras cousas no teu kéfir. Eu sempre recomendo mellor que o kéfir respire, porque vai haber unha fermentación láctica e vai a eliminarse a lactosa por medio de inutilización da lactasa, porque así as bacterias e os fermentos vais a aproveitar do azúcar do leite e vai a quitar a lactosa. Entón vai a ser bo para tomar a xente que non pode tomar lactosa. E o cacharro do chucrut, eu me imagino que terá un cierre hermético. Eu prefiero que non teña cierre hermético, o sea, que o kéfir se faja cubrindo con unha tela para que ese intercambio de gases se poda producir ben e que non haga unha fermentación a tal punto que poda facer un pouco de gas, como gasificado, como unha bebida gaseosa. Pode chegar a facer como se fora unha especie de champán, se o tes cerrado hermético, o kéfir, digo, que tamén calquera outro tipo de fermento. Por iso é mellor que respire, porque senón vas a facer un kéfir moi ácido. Bueno, vai a ser tamén con outro tipo de beneficios, pero se o cacharro é de chucrut, e serra hermético, eu recomendo lle quitar ou a gomiña que trae para serrar hermético, que seguro que atrae, ou cubrilo, usar igualmente o cacharro de barro e cubrilo con unha tela, para que haga ese intercambio de gases. Para a segunda pregunta das oite, se me podes devolver a chuletiña que tiña aí no papel que che di. Adotarro. Aí vai, veña. Así. Pois mira, a segunda pregunta desta oito, deste ointe, non sei, dinos, o tomate de árbore dase ben a partir de semente? Esa é a súa pregunta. Deronme unhas poucas da variedade amarela, pero ao non ter moito espazo, se non me vai acabar dando froito, prefiro non plantalos. Se serán de semente, recoméndame cando sementalos, porfa. Nesta zona hai bastante xeadas. Perfecto, vale. É a zona? Pero, bueno, se me di que hai bastante xeadas, a mí xa me cheja. O tomate de árbol é fantástico a partir de semente. Non lle vai a dar o primeiro ano, ao mellor daralle a partir do segundo ano así, porque se ten que formar. Pero a partir de semente dase genial. Sexa da variedade amarilla, que foi a que lle deron a ela, que é un pouquiño máis ácida que a variedade naranja, ou a que é negra por dentro, o sea, que é bonitísimo ese tomate, que é como moi anaranjado por fora, color naranjo oscuro, e ao abrilo é negro por dentro. Ten moitísimas sementes. Están agora mesmo madurando, o sea, deronlles porque agora están maduras.
con abrir unha froita e sacarlle 4 sementes, que son do tamaño de unha lenteja, máis ou menos, vanlle a ir arriba todas. Que pasa se ten xeadas? É un árbol que non soporta moi ben nin o frío nin as xeadas, por suposto. Entón, eu recomendo que ahora mismo que o abra, que semente unhas cuantas pepitas, porque non fai falta tampouco sementar tantas, porque lle van a ir todas arriba. E que despois o teña nunha maceta, porque nunha maceta tamén se lle vai a dar ben. Ten que ser unha maceta grandota, porque é un árbol. O sea, mellor estaría na terra para que expandira as súas raíces e ninguén frenase a súa creatividade. Pero se está nunha maceta tamén se vai a dar, digamos, ben. E agora mismo, pois eso, a pregunta era cando plantalo. Agora mismo está perfecto que o semente para que na primavera o poda sacar para fora, cando se lle acabe o riasgo das xeadas na súa zona. Entón, pois, agora mismo xa, empezar a sementalo. Outra dúbida, dinos por aquí, que teño uns sallos que están amarelos. Será polo frío? Empeza o ano e hai que pedir novos propósitos. Adiviñade cal é un deles. Máis tempo para a sección de Nusca. Moitas grazas, equipo, un saúdo para todos e feliz ano. Está Miramoite, que sempre nos manda dúbidas, Tele Extremaduro. Sempre nos chega. Feliz ano para ela tamén, o primeiro. Sí, claro, antes de nada, feliz ano tamén para ela. E moitísimas gracias por sempre acordarse de min, que sempre manda algunha queda. Bueno, a foto que me manda, a verdad, que non se acaba de ver moi ben. Que está en branco e negro. Que é o que está pasando aquí. Non deixamos o... Non pasa nada. Eu imagínome que os sallos estes, que os vexo como medios amarillos ou medios castaños, pero pode ser por varios motivos. Pode ser un ácaro do allo, que, por exemplo, o ácaro do allo, o que fai é como picar o allo, e como pequenas petadiñas deixou en amarillo, que non o sei, que non... Facíame falta unha foto que mandase ela como máis cercana, non en color, sino como máis cerca para eu poder ver a folla e eu valorar porque está amarilla, porque, sí, ás veces a xente di está algo amarillo, pero, claro, necesito saber se son picadiñas, que pode ser o ácaro, pode ser por falta de nutrientes, se é unha deficiencia de nutrientes, pode provocar tamén que amarille calquera planta, o sea, calquera planta que estea sometida a un espacio pequeno, en ese caso que é un bancal como de unha cuarta de ancho solo, non sei que tuvo plantado antes, si abonou, pero bueno, unha carencia de nutrientes, fósforo, nitrógeno, potasio, sobre todo, e magnesio, pode ser un problema tamén de amarilleamento, que difícil de dicir. Destas plantas. Sí, pode nutrilas. Sí, porque os sallos, non sei cando os plantou, pero estou segura de que fai máis de 2 meses largos, porque o allo é unha planta que hai que plantar no inverno e debería de estar empezando a despuntar aínda a hora da terra. E os que nos manda Celisa son unhas plantas moi avanzadas. Si esa planta foi plantada, ao mellor en agosto ou en setembro, igual foi plantada demasiado temprano, porque como é unha planta que necesita frío para poder germinar ben, ao mellor o que foi sometida a moito calor, tampouco quería, que tamén pode ser un dos problemas, que esa planta xa ves moi avanzada. Outra cousa que pode ser é un exceso de agua. Cando unhas plantas están en un terreno que non se encharca, porque se se encharca xa non deberíamos de plantar aí bulbos, non? Imagínate, calquera tipo de cebola, puerro, allo que nace debaixo da terra, que o que queremos comer é o que está debaixo da terra, se está encharcado, eso non nace ben, é pudre, non? Quero pensar que eso xa o sabe Celi. Entón, se o terreno non está encharcado, pero o sitio no que está como é como un bancaliño así estreito, chóvelle aí e encharca agua, un exceso de agua tamén pode facer que os sallos ou calquera planta amarille, porque un exceso de agua, a non ser que sexa unha planta acuática, non lle vai a sentar ben, nunca. E despois tamén, bueno, pode ser un fungo tamén, que se non teño unha folla de cerca, tamén pode ser que sexa por a rolla, que xa temos falado dela. A rolla nos sallos, nas cebolas, nos gladiolos, nos jacintos, calquera tipo de cousa que teña bulbo para baixo, como é o allo neste caso, e a rolla pode tamén amarillear, joder, pa palabra, vais má atravesar todo o programa, a ver se acabo dunha vez cos allos. Pode amarillealo, e entón había que tratala con un fungicida. E por último, o sea, a salud do chan. A
a saúde do chan é superimportantísima, telo ben fertilizado, porque a saúde do chan vai aportando materia orgánica, que pode ser compost que fagamos nós, humus de lombriz ou calquera outro tipo de fermento que fagamos para este fin, para promover a actividade bacteriana do chan. E así facelo como máis fértil. Poden ser moitísimos casos, pero, bueno, espero que fora tomando nota de todos os casos que puderan ser. Iso sí, pode mandarnos tal unha foto así máis de preto. Pois sí, e pa semana. máis de detalle, Sí, non? sí, Así sacamos un diagnóstico máis fiel. máis acertado. Que conste que por foto sempre é moito máis difícil que ver o sitio ali. Claro, ver todo ali, a terra tamén como está. Mirar a folla por un lado, polo outro, que é importante verla polos dous lados. Sacar a foto de unha sola mancha para ver como é a mancha, como necrosa, si necrosa no medio, si necrosa todo alrededor, se é amarilla, castaña. Xa tedes tips tamén para cando nos mandedes imaxes, facedes así desta maneira e así tamén sabemos mellor de que se trata. Non sei se queda alguna consulta. Sí, pero eso que nos dá tempo, sí, sempre, non? Pois mira, é unha consulta que nos chegou agora, mentre estábamos en directo. Lembramos que podedes deixarnos calquera consulta ao 627-751-962. Boas, son Ana, quero saber cando e como podo facer pugas de lavanda. E mira, xa aprendeu a lección, estuve nos escoitando, díxenos, son de Muxía. Feliz ano a todos. Que vai! Feliz ano, sendo de Muxía, a carón do mar non vai a ter moito problema tampouco cas heladas, pero si con fríos. Entón, estamos en un... Iso traío para falar de esquejes. O sea, si non houvese preguntas suficientes, traballos para facer en xaneiro, que quedan pa semana. Pero facer esquejes é un deles, e a lavanda é unha delas. Si son esquejes con un pouquiño de tallo leñoso, podeos quitar ahora mismo e abarbalos. Abarbalos, recordo, e puñelos todos xuntos, porque algún ao mellor non prolifera. Pero si son os tallos de arriba, os que son máis tierniños, estamos falando só da lavanda, os tierniños que son como non son nada leñosos, que son moi flexibles, o que hai que esperar é a primavera, porque senón non van a soportar tan ben os fríos. E de todos os xeitos, aínda que sexa de Muxía, se quere que lle vayan arriba, está moi ben cubrilos ou cunha malla térmica para cultivos, que é super económica e vai a valer de unha vez para outra vez, ou senón con un plástico. O sea, facer os esquejes e tapalos un pouquiño, aínda que non sea de todo, pero para evitar que unha helada veña e antes de que empecen a enraizar levemente, que chos leve todos. Entón, ves como dá o tempo? Tamén precisan frío, tamén precisan algo de frío. O que non necesitan é calor. A calquera esqueje que faga, se lle dá o sol directamente, por moito enraizante que lle queiras botar, aínda que sea artificial, o calor non lle vai a facer ben un esqueje. Porque a vida que contén ese cacho de planta mantén na salvia que ten en eses centímetros, sabes? Entón, tenlle que dar tempo a enraizar. E con calor non o logra. O sea, os esquejes hai nos que facer ou no inverno, se son leñosos, ou durante a primavera, a principios da primavera, porque depois xa para min xa é tarde, se son flexibles, se son da parte máis tierna das plantas. Pero entón se non quere calor, comentabas o da manta térmica, non? Sí. O sea, eso sí que permite. A manta térmica, sí, pero bueno, date conta que se hai unhas heladas e as temperaturas son por debaixo de... Simplemente para manter, non? Claro, para manter, porque unha noite de xiada é que, de repente, esa noite baixaron as temperaturas 10 grados, imagínate, con unha humedade relativa que aumenta moito máis a sensación de frío térmica. Entón, a manta térmica o que fai é manter que non haxa ese choque térmico que che vai a queimar a planta. E vale para cultivos, é máis para esquejes, o sea, se plantas tamén unhas lechugiñas de inverno, cunha mantiña vas a conseguir que vayan mellor arriba. Pois mira, hoxe aprendimos moitísimo, como sempre, e creo que quedaron respostadas polo menos todas as dúbidas dos nosos ointes. Sí? De momento sí. Vale, pois hasta a semana chegará máis. E o xoves haberá moitas máis para facerlle nos cachorros, que sempre lle agradecemos que veña por aquí contarnos. Eu feliz de vir por aquí outra vez para resolver as dúdas todas. Todo o seu coñecemento. Moitas grazas. Veña, moitas gracias e hasta a semana. Un aperto. Un bico.